No mes de outubro pasado, a empresa Celnes puxose en contacto cos veciños da parroquia de Santiago de Requias para comunicarlles a súa intención de instalar unha antena de telefonía 5G. A operadora de infraestructuras xa tiña a ubicación elexida e negociada este terreo no medio de Guntumil, a menos de 10 metros destas casas. Pois fai un ano falei co señor alcalde, porque vin aquí movimentos sobre o tema da antena, e díxome que el que non era sabedor de nada. Hasta incluso me dixo, cando é así, sacas unha foto aos coches que andan aí e tal. Bueno, non lle saquei fotos a ningún coche. Despois logo, non me acordo, outro día dixo no mes de julio e agosto, pero penso que foi antes, no mes de marzo. Vin aquí 4 picás, un turismo, estaquillando aquí na finca esta do lado, e chameino, díxome que non era sabedor de nada tampouco. Sempre me dixo que non era sabedor de nada. Volvino chamar unhas 3 ou 4 veces, sempre. Eu non son sabedor de nada, casi me trata mal e todo un día. Entonces eu, e os veciños de Guntumil e Requias, sentímonos traicionados e engañados. Convocada unha primeira reunión, a veciñanza decidiu que únicamente aceptarían antenas se a instalaban lonxe do pobo, pero a empresa non aceptou. En principio quería que se lle firmara un contrato en blanco. Dicía, firmadesme un contrato porque estou indo en subvención e se non vou perder a subvención, firmadesme un contrato en blanco, o cual deixámoslo sin ubicación. Eu falei no ca directiva, a directiva, claro, somos moi reacios a firmar unha cosa en blanco porque seríamos carne de cañón, é dicir, alguén apagaría o pater e seríamos nós, entón non firmamos nada. Falei co tesourero, dixenlle se podía falar con il, porque eu parecía que me estaba dando moitas voltas, e dixen, fala con il a ver se interpretas tú outra persona que non son eu. Falou con il, discutiu 1 hora e media, debatiron, hasta que o da antena lle dixo que non, que iba a pôr na ubicación actual, que o único que estaba facendo era perder o tempo e que non ia perder máis o tempo, que tiña os permisos todos do Concello de toda a xente e que apuñale. Mentres no Concello lles aseguraban non ter coñecemento do tema, a empresa insiste en que ten todos os permisos xa concedidos. A Comunidade de Montes lembra que a parroquia forma parte do Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés. Esta zona, sobre todo, é unha zona rural de uso tradicional, o cual estéticamente non podría haber unha antena deste nivel. Pois polo parque tamén, entre comillas, entendemos que tamén, se nós temos que andar pedindo permiso para sacar árbol, incluso para cortar leña ou para calquer cousa, tonterías, pero é realidade. É dicir, nós para montar un tellado xa temos que pedir un permiso ao parque, aunque sea por escrito. Un rapaz de Requias que montou un pastor, para pôr o pastor, tuvo que pedir unha autorización ao parque se o permitía pôr. Entón, todo isto, se pides permiso para todo, chega un momento que estas grandes personas que veñen de arriba, que non sabemos nin como veñen, nin onde veñen, nin que veñen faer, porque se te fijas, aquí temos bastante cobertura, temos unha antena ali adiante, entón, claro, dis tú, para que somos parque? Para o bo, para o malo ou para chupar cartos? Porque para outra cousa non entendes tampouco. Xa presentaron un escrito no Concello coa sinatura de 112 veciños solicitando toda a documentación do proceso. Eu, a meu parecer, non é necesario, o sea, eu teño cobertura en prácticamente todo o pueblo. A verdad, de cara ao turismo, por exemplo, a xente que ven aquí é a desconectar, non é a vir a ver onde teño wifi. A ubicación, tampouco, o sea, non pinta nada unha antena no medio do pueblo. E menos cando non se nos poñen trabas para unhas cousas, e agora podemos pôr unha antena aquí porque o dice a saber quen. Entonces, eu non creo que sexa tampouco bonito velo, é o que che dixen de cara ao turismo, por exemplo, a xente ven aquí por as vistas que temos e que según entres ao pueblo tiñas o embalse á dereita e unha antena de a saber cantos metros á izquierda, pois home, pois non é moi chamativo. Aféctanos a todos, xa que temos 2000 hectáreas de terreno comunal e non é necesariamente poñela aquí no medio do pueblo, hai moito sitio para poñela sin meternola aquí no medio. É o que pedimos, que non la retiren de aquí se a ten que poñer obligatoriamente. Pero aquí non a queremos, porque, olles, isto afétanos a todos, tanto en plan estética como en plan en outros conceptos que dicen que están sin estudiar. Non a queremos e que non la poña un pouco alejada. Na parroquia teñen cobertura suficiente e din que eles nunca solicitaron ampliala. E chama moita atención que aparezan aquí montando unha antena sen nadie saber nada. O pueblo non se lle comunicou nada nin a parroquia, a ninguén da parroquia. Só apareceu esta encomenda aquí
parece que caeu de paraquedas, ninguén soubo nada, ninguén sabe nada. Un non sabe, o outro non sabe, parece que non se está aquí, non sei por orde de quen. Se o señor alcalde non sabe nada. E supoño que ele terá que firmar para fazer unha cosa destas. Os veciños ninguén foi consultado, porque se pedise que nos facía falta unha antena, estou de acordo, pero aquí ninguén pediu nada, nin fai falta nada. Nós non queremos antena en sitio ningún. Se obrigatoriamente hai na que pôr, no pisco. E aquí no pueblo non queremos nada. En Guntumil e Requias non queren antena e teñen claro que van seguir movilizándose.